No sexto edificio se ultiman todos os detalles para a inauguración da exposición A visión dunha obra de Jorge Castillo, unha mostra que poderán ver neste espazo dende o xoves 30 de novembro e ata o 28 de xaneiro. Dende o museo quixeron agradecer esta mañá a boa disposición amosada por este artista para expoñer a súa obra na súa cidade natal. É un privilexio, por un lado, que Castillo estea nestes momentos en Pontevedra, e vou desvelar algo que non forma parte da intimidade, pero sí da proximidade que durante estes últimos anos tiven eu con el. Jorge está especialmente contento con poder expoñer, con poder exhibir en Pontevedra esta visión da súa longa trayectoria, do seu periplo vital como artista. Unha mostra onde, tal e como dixo esta mañá a comisaria desta exposición, poderemos adentrarnos na traxectoria de Jorge Castillo con preto de 100 obras que van dende o ano 1952 ata a actualidade. Nesta exposición, unha visión da obra de Castillo que se concentra nunha selección de pinturas e algúns debuxos, un conxunto de case 100 pezas, maiormente pinturas, que fan referencia e nos sitúan nos diferentes momentos creativos do artista, comprendidos entre o ano 52 e 57. Máis de 50 anos de actividade continuada e incansable, dispostas nos tres espacios deste museo. E o artista, que por certo é un dos artistas internacionais máis prestixiosos da nosa comunidade, soamente puido agradecer a oportunidade que lle brindou o museo de poder achegar o seu traballo a Pontevedra, unha cidade que recoñece como lugar ao que pertence. Soy muy feliz, naturalmente soy muy feliz de estar aquí, donde he nacido y donde siempre que he venido me han acogido maravillosamente bien. Y me encuentro en mi tierra de una manera instintiva, la reconozco Pontevedra y a Galicia toda ella como el lugar al que pertenezco, de verdad, al mi origen. E dende a área de cultura da Deputación dixeron que non había mellor maneira de despedir o ano que cunha mostra a lo grande, con esta exposición dun dos artistas de referencia en Galicia e a nivel internacional como é Jorge Castillo. E digo que é importante telo nestas datas, e o falábamos antes de comezar esta rolda, porque realmente estamos nada, escaso a un mes, casi un pouco máis de un mes da conmemoración do 90 aniversario do museo, e entendemos que, bueno, que esa efeméride precisamente pois vai contar cunha exposición de renome, cunha exposición de grande altura, e eu creo que pois merece o museo, merece o Jorge Castillo, e eu creo que merece todos os galegos e as galegas, porque realmente van poder gozar dunha exposición que eu creo que vai marcar época. Así que xa o saben, se queren coñecer máis sobre a obra deste pontevedrés internacional, poden facelo dende o xoves 30 de novembro ata o 28 de xaneiro no sexto edificio do Museo de Pontevedra.